Rematar co sedentarismo e promocionar o exercicio físico e os hábitos de vida saudables son os obxectivos que persegue o programa Rutas Saudables, unha iniciativa da Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra. Sabemos que 1 de cada 3 persoas é sedentaria no seu tempo de ocio, sendo este un dos 4 factores máis importantes para a saúde, a hora de incrementar o risco de padecer enfermedades non transmisibles como o cancro ou a diabetes, entre outras, xunto cunha mala alimentación, o consumo de tabaco e o alcohol. A proposta cumpre a súa sexta edición, comezará o vindeiro 23 de abril e durante 12 semanas organizará os mércores andainas por espazos verdes da cidade, con 6 itinerarios distintos. As rutas pretenden ser accesibles para toda a poboación e de carácter gratuito. Como comentaban, contan con 6 itinerarios de entre 5 e 6 kilómetros aproximadamente, que terán unha duración de 1 hora, hora e media, sempre dependendo un pouco do ritmo do grupo. Pasarán por diferentes zonas verdes da cidade, como pode ser o Gafos ou a Illa das Esculturas, e ademais estarán guiadas sempre por voluntarios da asociación que contan con experiencia e con formación específica. Haberá 2 grupos, un ás 10 e outro ás 5 da tarde, cun máximo de 25 participantes por cada un. Todos os percorridos sairán dende a fonte central da Praza de Galicia. Que a diferencia de outras actividades, pretendemos a incrementar a actividade física a longo prazo e non de maneira puntual, polo que as persoas que se inscriban o fan na totalidade das 12 semanas, non as rutas illadas. Co obxectivo de garantir a participación, farase entrega a cada participante ao inicio dun pasaporte para ir selando en cada ruta a que asistan. E aquelas persoas que acheguen ao 70% da asistencia terán unha pequena recompensa. Os itinerarios levarán os participantes pola Avenida de Marín, o Paseo dos Gafos, a Xunqueira de Alba, a Praia Fluvial do Río Lérez e Orilla Mar, Ponte dos Tirantes e Illa das Esculturas. A iniciativa despedirase cunha ruta especial polas praias ata Mogor. Facer un chamamento á vida saudable, a facer parte destas actividades que redundan en calidade de vida. E, ademais, nos permiten aproveitar unha cidade especialmente pensada para a saúde e para a calidade de vida e disfrutar deses rincóns que nos permite a cidade de Pontevedra. Inscribirse no programa Rutas Saudables é totalmente gratuito e pode facerse no teléfono 900 100 036 ou de xeito presencial na sede da Asociación en Pontevedra, na Rúa Eduardo Pondal, número 64A.